Mañá sábado pola mañá, Mamá Noel andará polas rúas de Chantada recollendo as cartas dos nenos para levarllas a Papá Noel, que anda moi ocupado estes días con tanto encargo. E xa pola tarde, na Casa da Música, a Asociación de Empresarios de Chantada organiza actividades durante a tarde de mañá sábado para os máis cativos. Así os pais poderán deixalos mentres mercan os comercios da asociación. Será de 5 a 8 da tarde. Traer unhas actividades para, os pais que teñan a necesidade de traer os rapaces con eles para facer compras de Nadal e isto, pois, que podan estar atendidos de tal forma que eles podan facer iso máis libremente, non? E isto, o que a actividade trátase dunha xente que vai vir, que se vai facer cargo deles, de quen queira asistir durante 3 horas pola tarde. Terá lugar na Casa da Música, nun salón da Casa da Música, e pois vai haber contacontos, obradoiros de maquillaxe, xogos musicais, un montón de actividades que os rapaces suelen acoller pois bastante ben, non? Sobre todo nestas fechas que están xa en vacacións e o que queren é un pouco de juerga, non? Será unha actividade para todos, pero coa condición de que se merquen os establecementos da asociación, xa que son eles os que a organizan. Así que xa non teñen excusa para mercar en Chantada mañá sábado de 5 a 8 da tarde.